1. Desde arriba a baixo. O lanzamento parécese moito ao xesto que faríamos se lanzásemos unha pedra ao chan, máis ou menos a 1,5 metros dos nosos pés. A man que lanza colócase por encima do ombreiro e estírase o brazo con enerxía, de tal xeito que o peón caia bailando sobre o seu ferrón. Neste tipo de lanzamento, o peón pode colocarse de dúas maneiras distintas. 1. Co ferrón cara arriba. 2. Co ferrón cara abaixo. 2. Lanzamento en paralelo. Consiste en coller o peón co dedo polegar por un lado e os outros 4 polo outro e co ferrón cara ao chan. Para lanzalo hai que colocarse en posición agachada e cos pernas flexionadas desde a cadeira. Realízase co brazo un movimento de atrás a diante e tírase da piola de diante a atrás, a pouca altura. Pero do chan é en sentido paralelo ao mesmo. Hai que facelo con velocidade.